En Arxentina, unha macabra moda marcou o curso escolar de milleiros de alumnos. Só nun mes chegáronse a registrar máis de 3.000 ameazas falsas de bomba nos colexios de Bos Aires. Un delito de intimidación pública realizado na súa maioría polos propios estudantes para perder clase, pero que lle fai perder ao Estado uns 1.200 euros en cada operativo. Aquí en Argentina as intimidacións a colexios están á orde do día. De feito, triplicáronse nos últimos anos, entre outras cousas, polo efecto contaxo, pero tamén porque acceder a un teléfono móvil prepago totalmente anónimo é moi sinxelo, o que favorece a impunidade. A consecuencia son perdas económicas millonarias para o Estado cada vez que ten que activar os protocolos antibomba, tamén xornadas lectivas irrecuperables e caos nas rúas por mor destas bromas causadas na maioría dos casos polos propios alumnos do centro. Todo comeza cunha sinxela chamada a emerxencias. Evacúa en el colegio Jefferson en menos de 5 minutos la bola por el aire. Inmediatamente, as forzas de seguridade argentinas inician o protocolo de evacuación e registro do colegio. A maioría das ameazas de bomba remata sendo falsas, pero igualmente supoñen un importante investimento de recursos e o problema cada vez vai a peor. A provincia de Bos Aires é a zona máis afectada por esta moda macabra, xa que chegou a registrar máis de 3.000 intimidacións a escolas nun mes. La forma de enfrentar esta situación es con los adolescentes, que ellos puedan hablar de esto, que puedan pensar, ¿sí?, de qué se trata esta situación, y las propuestas también deberían venir de ellos, junto con toda la comunidad educativa. Na xustiza, os poucos expedientes que logran resolverse rematan cunha multa e tarefas comunitarias.